Bos días. Pleno ordinario do Concello. Orde do día. Punto primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión anterior ordinaria celebrada o día 26 de novembro do ano 2026. Alguna observación? Aprobada por unanimidade de asistentes. Punto segundo, dación de conta dos decretos da Alcaldía comprensivos do número 1 ao número 7 do ano 2026 a disposición das señoras e señores corporativos na Secretaría da Corporación. Punto terceiro da orde do día, ratificación da aprobación da modificación do proxecto de instalación de contadores sectoriais na rede de abastecimento de auga de Neda, incluído na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, post plus adicional da Deputación Provincial de A Coruña. Este é un tema técnico que pide a Diputación ao noso Concello, porque existe unha serie de declaracións, unha serie de modificacións que se presentaron. En principio, tienen que ser aprobadas en pleno, pero despois chamaron porque era a consulta de goberno, mandamos para lá, tema técnico sin máis, e a ratificación sin máis. A ratificación porque, como aclaración ao que está expoñendo o alcalde, ao terminar, ao rematar a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, chamaron da Deputación para que entrase aquelo antes de o venres. Entón, o levamos á Xunta de Goberno Local, o aprobamos, e agora o traemos a ratificar ao Pleno. Estas modificacións por unha cuestión de índole de relacións coa Diputación. Chamaron xusto ao terminar a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Un tema técnico, sin máis. Permiso, ¿puedo acercarme a usted, señor secretario? Sí. Sí, claro. Es para, en base al tema que estuvimos hablando antes, de las redes sociales. Sí. De las, perdón, de la normativa esa, el regulamento de las redes sociales. Sí, sí. En base a eso. ¿Sí? Ah, sí, pero sí, que pues. conste extrañata. Sí. Y luego daremos entrada con ese documento. ¿Sí? Sí, en acta o que consta é a exposición A de que se exposición presentou. de que se presenta ese documento. Muy bien. Luego lo tenemos. Perfecto, estupendo. No, se está Ratificación, sin máis. Bueno, no, pero hai que ratificar, hai que votar a favor. ratificación, sí. Abstención. sí. 4 abstencións, non? É un tema técnico, Sí, sí, non é sí. outra cousa. E o punto quinto, O punto, sí, o punto cuarto. No, estamos ahora no terceiro, dice o alcalde que o punto cuarto é o mismo, pero de outro proxecto, de os pazos, o depósito de abastecemento dos pazos. é o mismo. O mismo modificación, que se quedan aclaracións, que se mandou para todas estas modificacións nos pides a No, ya está. Sí. Idéntica votación no punto cuarto, sí. 4 abstencións, 6 votos a favor. Punto quinto da orde do día, convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias FEGAM para o desenvolvemento dunha administración digital. Estes son os convenios que firmamos con tanto Diputación, Xunta, as distintas administracións supramunicipais que nos dan un soporte informático, por tanto, sin máis que un tema técnico tamén. Procedemos á votación. Ustedes algo que decir? Votos a favor? Abstencións?
Punto sexto de orde do día, normativa de participación nas redes sociais oficiais do Concello de Neda. Bueno, nada, como se falou en asuntos do pleno, a única puntualización, como menciona a orde do día, falase de normativa de participación, vale? Hai un erro no documento que fala de regulamento, pero o réxime de normativa, non de regulamento. A única puntualización. Ademais, pois xa que comentamos en asuntos do pleno, en principio é unha normativa de mínimos, con algún recordatorio das leis vixentes, pero bueno, entendemos que é un mínimo para que, como falamos tantas veces, pois poñer un pouco de control no que ven pasando nas redes sociais, que en algún caso, como xa comentamos, pois é bastante desagradable, pero bueno, entendemos que simplemente unha normativa reguladora, un marco, como digo, de mínimos. Bueno, a mí me gustaría que este punto se quitara desta sesión ordinaria, de facer todos un reglamento sobre este tema, porque aquí hai varios puntos de vista entre todos e eu creo que sería o mellor. Bueno, pola nosa parte, creo que é sustancial a modificación de regulamento a normativa. Eu lle pediría, estaba mirando agora mesmo ao secretario, que nos aclarase a diferencia en términos xurídicos dun reglamento sobre unha normativa para poder continuar o debate. Si podes... Sí, o regulamento debe conter un catálogo de infraccións e sancións con carácter xeral, cando sea un reglamento restrictivo. A normativa de funcionamiento é un mero recordatorio de obrigas legais, entón non ten o mismo trámite, lóxicamente. Non ten un rango reglamentario. Pero de lei? De lei, como de lei? De obrigado cumprimento, vamos. Hai moitas cousas de obrigado cumprimento que non teñen rango reglamentario. Por lo tanto, a diferencia sustancial é que na normativa que é un recordatorio de obrigas legais de outras normas non ten un rango reglamentario, mentras que un regulamento como tal sí que ten rango reglamentario, un reglamento ou unha ordenanza. Esa é a diferencia sustancial. Bueno, aparte deso, solicitamos tamén a retirada deste punto porque, baixo o noso entender, hai moitas deficiencias así observadas a primeira vista e pouco definidas e pouco explicadas por parte do equipo de goberno e bueno, xa por non falar da escasa participación, de nula participación que tivemos na elaboración deste documento. A primeira, por decir algunhas delas, se fala aquí que haberá un equipo responsable da xestión das redes sociais. Nos gustaría saber quen vai ser ese equipo responsable das redes sociais, se está definido, se está nun documento que vai anexionado a esta normativa ou se vai sobre a marcha despois. Figuras, entendemos que como un responsable de quen leva as redes sociais, un gestor, quen as gestiona, ou un moderador, quen vai ser a persona encargada de moderar, ou se eso non vai quedar definido e vai estar aberto a que sexa calquer persona. Se fala tamén de que a normativa poderá ser actualizada cando resulte necesario. Queremos saber tamén o procedimento para esa actualización, porque aquí non aparece recollido e non sei se hai outra base aparte desto onde nos explique como se vai proceder a esa actualización, se vai ter que ser un acordo de xunta de goberno, un acordo plenario, ou como vai pasar, ou como se vai facer. Despois se fala de que queda prohibida a reproducción, a descarga, a modificación, distribución e utilización total ou parcial, sen autorización expresa e por escrito do Concello, do contido que se volque nas redes sociais. Entendemos que a modificación, evidentemente, debe de quedar prohibida porque desvirtúa a realidade do que se publicou, pero a distribución, a utilización, a descarga, a reproducción, eu entendo que todo eso, todo o que se volca nas redes sociais se fai precisamente para publicitar, para promocionar, etc., de todas as cousas que se desenvolven a nivel Concello de Neda, non? Entón non entendo por que esa prohibición. Non se podería compartir un enlace desa publicación por WhatsApp, por exemplo, dun anuncio ou de algo que o Concello lle interese publicitar.
A maiores de todo eso, e seguramente moitísimas cousas máis, pola nosa parte pensamos que aquí tamén falta un punto importante que debería de quedar recollido, e que a información que se volque debería de ser imparcial, evitando en todo caso destacar logros do equipo de goberno dunha maneira propagandística, non? Penso que unhas redes sociais do Concello deben de evitar esas prácticas, non? Por non falar do que está sucedendo na actualidade, que entendemos que sí é necesario este regulamento, pero estánse dando prácticas na actualidade e levan anos dándose, moi pouco recomendables, nada transparentes e, por suposto, nada participativas, porque nós, por exemplo, como oposición, en ningún momento se nos dá a opción de que alguna iniciativa que nos levemos a cabo no Concello se volque nesas redes sociais que son institucionais do Concello de Neda, non son redes sociais do goberno do PSOE de Ángel Alvariño, non? Entón, en ningún momento a oposición se nos deu esa opción de participar nin de volcar a nosa información. E máis, cando se fai un resumo e publicación da celebración dun pleno, por exemplo, hai escasa referencia á participación ou ás iniciativas que a oposición poida presentar nese pleno, nesas publicacións, non? Cousa que tampouco, o que decimos, non pon en práctica nin a transparencia nin a participación, non? Entón, o dito nun principio, primeiramente pedimos que se retire este regulamento, que se intente traballar na súa mellora e, por suposto, donde poidamos participar todos e aportar o que queramos aportar, e en caso de que non sexe así, o noso voto vai ser en contra totalmente. Bien, yo antes estuve hablando con el señor secretario, hemos dado entrada a un documento que solicitaba más información sobre el regulamento y simplemente me han dicho que no hay más, que él ve que está todo legal, que puede ser, pero bueno, nosotros pensamos que se debería de retirar este punto, se podría volver a reformarlo, ¿no? Hacer una reforma porque choca contra libertades de expresión y vemos que no está bien, ¿no? Hay cosas que se pueden mejorar ahí, entonces también solicitamos que se retire y volver a presentarlo. Desde Moveneta queremos dejar claro que siempre acudimos a este pleno con actitud constructiva, pero también con la obligación de señalizar los problemas reales de este Concello. Y precisamente hoy, que antes de entrar al debate plenario, queremos dejar constancia de una cuestión grave, que fue el papel que acabo de dejar al secretario. En el punto 6 de orden del día, se va a debatir y votar una propuesta del gobierno municipal para regular el uso de las redes sociales del Concello. Entendemos que al tratarse de la introducción de una normativa municipal, debe exigir un expediente y que ese expediente debe figurar un informe de los servicios jurídicos del Concello, visando el encaje de dicho regulamento en la legalidad y la legislación vigente en España. Yo he solicitado acceso al expediente completo relacionado con la propuesta de reglamento que se pretende debatir y votar en este punto número 6 de la orden del día, y lo hizo constar con más de 5 días de antelación, que he solicitado esa documentación día 24 de 3. Como no se contestó a mi solicitud, entendemos silencio administrativo positivo, y por tanto hoy yo, como consejera, acudí al secretario para, en virtud de dicho silencio administrativo positivo, se me facilitase acceso al expediente relativo al punto número 6. Y no ha sido así, no se me ha facilitado dicha información porque no hay más de lo que hay aquí. Entendemos que negar esta información puede suponer una obstrucción a la labor de control de esta concejala, y en estas condiciones considero que no puedo votar con conocimiento de causa. Por ello solicitamos al señor secretario que haga constar en acta mi propuesta por disponer de la información necesaria, por no disponer de la información necesaria para ejercer nuestra función. Asimismo, le proporciona al secretario este documento. Entendemos que el gobierno debería retirar este punto, debatir entre todos, hacer alguna reforma más legal, añadir algunos puntos para que la gente que haya sido, ¿no? Yo como consellera puedo colher o pleno do Concello y estoy en mi libertad de poder compartir, ¿no? Entonces ahí
nosotros entendemos que este punto, pues yo no lo puedo cogerlo, no puedo coger este pleno. Un ejemplo, ¿no? Entonces, insto a todos los demás consejeros a llegar a un acuerdo, lo volvemos a redactar entre todos y retiramos este punto do pleno. ¿Sí? Por la alusión de la señora concelleira, señora Tristao, hai unha cosa que o eu entendo mal o debería rectificala. O secretario lle dá toda a documentación que está no expediente. Sí. O eu entendí mal, o eso debe de quedar constancia. O secretario a vostede e a todas os concelleiras e concelleiros pon a disposición de todos eles a disposición íntegra de toda a documentación que figura no expediente plenario. Debe de quedar claro, nin está claro das súas verbas, nin está claro deste escrito. O deixo tamén eu para constancia. A maiores, sinalar que isto houve unha comisión informativa de asuntos de pleno donde, non sei, sin máis, é dicir, desde a convocatoria da comisión de asuntos de pleno está a disposición de todos os concelleiros a documentación oportuna, entre casos, neste caso esta normativa. Non, ia precisamente o fío deso, convocouse a sesión de asuntos de pleno onde estaba xa a disposición o regulamento, a normativa neste caso, onde se podía facer ese debate ou ter en conta calquer aportación que fixeran os restos dos grupos. Non se fixo ninguna, e máis a resposta que se deu foi que a priori que se estaba de acordo, que lle parecía unha boa iniciativa. Eu pido a palabra cando... Non procede, se queres. Sí, Cristina. Bueno, para empezar, decir que efectivamente hai unha semana, o lunes pasado, tivemos a Comisión de Asuntos de Pleno, onde se puxo a nosa disposición e recibimos esta proposta de normativa de participación das redes sociais. Evidentemente, recibímola no momento de asistir a asuntos de pleno, non podemos analizala e todo o demais. Claro, en la convocatoria está a vosa disposición. Eu coa convocatoria non recibín este regulamento, tienen que vir aquí e solicitarlo, claro. Sí. No, es que hai que precisalo porque aquí está en xogo Sí. a Estamos a profesionalidade do disposición secretario. en canto Creo o que eso- solicitemos. Exactamente. Perfecto, sí, Eso, sí. no, pero, Sei como funciona, por favor, sí. eso, claro, es decir, eso ten que quedar meridianamente E claro. está claro, está claro, pero eso non nos... Ahora, Eso non ahora se entra quita... no debate político, eso pero non o quita- debate técnico é aparte. Perfecto, Claro. eso non quita a nosa legitimidade de chegar aquí ao pleno e debatir ou ter contradiccións neste punto e expoñelas aquí, votar a favor, en contra, solicitar a súa retirada, temos plena liberdade e facultade política de facelo. Se me dixas a réplica, efectivamente, estades na vosa potestade de debatir agora, igualmente que xa tivedes máis oportunidades. O que quero matizar é que o que non podedes vir dicindo que non tiveches oportunidade agora de aportar, nin de opinar, nin de... No, eu non dixen de aportar nin de opinar. Digo que estudiamos Claro, a normativa e o regulamento durante esta semana que pasou dende a Comisión de Asuntos de Pleno e chegamos a estas conclusións que trasladamos aquí O agora meu ao punto pleno. é que xa se lle podía ter dado unha volta antes, se podía haber chegado con algunha proposta que se podía ter negociado, Por suposto, aceptado, tamén, xa votaron. disculpa Javier, tamén se podía ter chegado a unha proposta antes, canle comisións informativas, onde se nos permitiese participar na elaboración. Tamén podía suceder eso e non sucedeu. Asuntos do pleno. No, en asuntos do pleno xa recibimos isto masticado. Pero, Vale, entón, eso non é construir unha normativa de uso das redes sociais participativa entre todos os grupos que temos representación neste Concello de Neda. Na mesma sesión, na mesma comisión informativa de asuntos de pleno, non recibiches pola nosa banda unha proposta de modificación dunha das vosas mocións para que nos podíamos adherir. Fixemos unha proposta proactiva de unha moción que logo votaremos, na cual discrepamos nalgún punto, en da que na sustancia e no principal desta moción estamos de acordo, e fixemos unha proposta clara. E o mesmo que esperamos de vos, cando queredes participar nunha normativa. En asuntos de pleno está de vosa disposición de uns días antes, podedes presentarvos nesa comisión con información e facer as alegacións ou as aportes que consideredes. Non o fixeches. Sí, e en pleno tamén podemos facelo. Correcto, pero quero dicir é que houve tempos, houve plazo, houve tempo para analizar, houve tempo para propoñer, e non chegar agora pedindo a retirada completa. Igual que vostedes os vosos tempos e as vosas canles de traballo nos temos as nosas. E evidentemente un regulamento que agora se cambia a normativa, tivemos que facer as nosas consultas a nivel xurídico tamén, porque non somos expertos na materia, ni moitísimo menos, nin o pretendemos, non? Entón, ese traballo leva un tempo construílo e o resultado chega aquí e agora, pero independentemente deso, repito, estamos na nosa legitimidade de facelo,
E fixen varias preguntas en relación a todo isto e quixera que se me contestasen, porque quixera saber quen vai ser o equipo responsable da xestión das redes sociais, ou se o tedes definido ou non, quen vai ser o xestor que organice, colgue, poña, quita, filtre certos comentarios ou certos perfiles que se aceptan ou non que formen parte das redes sociais do Concello de Neda, e quen vai ser o moderador que faga todo eso, se o tedes definido, se vai sobre a marcha ou como vai... Continuo, que non era que non te quería contestar, sino que che vin o directo de réplica un momento. Entón, sobre as preguntas que plantexabas. O equipo responsable, en principio, é o equipo de comunicación, pero xa hai un equipo de comunicación que se dedica a estas tarefas. Logo, o segundo punto, bueno, matizar un comentario que fixeches, que era que non se podía compartir un enlace, precisamente un enlace, o que se pode compartir con total valía, porque o marco no que respeta esa publicación original, non hai absolutamente ningún problema, por suposto que se poden compartir enlaces. Entón está mal feita a redacción, porque non é correcta a redacción. Onde consideras que non se pode compartir un enlace á página institucional? Eu considero que se falamos de imaxes, vídeos difundidos que son titularidade do Concello de Neda, lóxicamente, ou contan coa corresponsable licencia de autorización para, bueno, ven falando anteriormente de todos os contidos publicados nos perfis oficiais do Concello de Neda, incluídos textos, fotografías, vídeos, material gráfico, deseños e logotipos, están protegidos por a legislación Vicente, Vale, primer punto, as imaxes e vídeos son propiedade do Concello de Neda. Segundo punto, queda prohibida a súa reproducción, descarga, modificación, distribución e utilización. Imaxes, vídeos, outro tipo de contido, enlaces non. É un punto aparte do das imaxes, entón está mal estruturado, porque eu entendo que se refire a todo o que se volque na página do Concello de Neda. Non entendo a tua interpretación. En ningún momento se fala de enlaces. Todo o que se sean as publicacións oficiais podense compartir, claro que sí. Non entendo, o sea, non comparto a tua interpretación, non entendo. A que se está referindo este punto que di de que queda prohibida a reproducción, descarga, modificación, distribución ou utilización, sen autorización expresa do Concello de Neda? Pois que ti, por exemplo, non podes descargar un vídeo e facer unha modificación notable dese vídeo. No, a ver. Manipular un... A modificación, disculpa, a modificación, eu xa o puxen entre paréntesis na miña primeira intervención, dixen que a modificación é lóxico, que quede regulado que non se poida facer. Eso xa o deixamos aparte. Eu estou falando de reproducción, descarga, distribución ou utilización. Reproducción entendes que non se refire a que non reproduzas un vídeo, a que fagas unha copia. Entendes ese... ou como estás entendendo esa palabra? Hombre, eu non sei, eu creo que todos estamos entendendo que isto di que queda prohibido. A ver, vamos a ler. Propiedade intelectual e uso dos contidos audiovisuais. Todos os contidos publicados nos perfis oficiais do Concello de Neda, incluindo textos, fotografías, vídeos, materiais gráficos, deseños e logotipos, están protegidos pola legislación vixente en materia de propiedade intelectual. Referido a isto, punto número 1, tal e como está aquí estruturado. As imaxes e vídeos difundidos con titularidade do Concello de Neda ou contan coa correspondente licencia ou autorización. As imaxes e vídeos difundidos son titularidade do Concello de Neda ou contan coa correspondente licencia ou autorización para o seu uso institucional. Punto número 2. Queda prohibida a súa reproducción, descarga, modificación, distribución ou utilización total ou parcial sen autorización expresa e por escrito do Concello de Neda. Punto terceiro, non se permite a súa reutilización con fins comerciais, publicitarios ou de creación de contidos propios ou tal. E punto cuarto, calquera uso indebido podería dar lugar ás accións legais oportunas. Eu entendo que ese punto número 2 se está referindo ao encabezado do desenrolo dos puntos que fala dos contidos publicados nos perfis do Concello de Neda, textos, fotografías, vídeos, gráficos, etc. A miña resposta era que en ningún momento se fala de enlace, co cual se poden compartir as publicacións, non o contido desas publicacións, sino podes É como descargar un vídeo compartes unha publicación sin compartir o contido. Non entendo eso. Compartes o enlace da publicación. Ti podes compartir un enlace á publicación na rede social ou na página do Concello de Neda. Eso non quere dicir que ti esteas compartindo o contido directamente, non descargas os ficheiros, os datos, o que pode estar protegido por propiedade intelectual, ou estás compartindo no seu contexto original. Non entendo... Claro. O que te está dicindo é que non podes coller un vídeo ou un logotipo do Concello de Neda, por exemplo, e facer unha modificación. E distribución? A distribución depende, se está sometido, como di o no encabezado, se está protegido pola legislación vixente en materia de propiedade intelectual, e leo literalmente, esa é a legislación que aplica, e o resto... Non se pode distribuir. Se a legislación o permite, sí, senón non. O sea, non estamos por enriba da lei de propiedade intelectual, e o que te está dicindo o encabezado é
o que vexe é un recordatorio, están protegidos pola legislación vigente en materia de propiedade intelectual, e ademais son aclaracións, pero o que ven a rexir aí é eso. O sea, eu non, opinión, pero non vexo nada aquí que sexa, non sei, que discrepe do que é a lei de propiedade intelectual ou que simplemente estea facendo énfasis en os puntos que poden estar afectados por a mesma, sen ser nin exhaustivos nin exclusivos. Non temos a mesma visión porque eu entendo todo o contrario, entendo que compartir, reenviar, calquer comunicación que faga o Concello de Neda. De novo, no marco, como diste, que fixeches ben a interpretación do encabezado que goberna os puntos enumerados. O que está a recalcar é non podes descargar e modificar para logo distribuir. Non, modificar se sabemos que non, eso aí non hai discrepancia en modificar. E a reproducción fala de copia. A lei de propiedade intelectual, nos casos nos que esa lei rixe, protege a reproducción de contenidos que están protegidos. A reproducción entendida, insisto, como unha copia, como facer unha copia dun material. Entón, creo que debería de quedar especificado que se refira a eso, a facer unha copia. Porque aquí non fala de copia en ningún momento. Reproducción, a palabra reproducción, por eso che preguntaba antes o que estabas entendendo por reproducción. Reproducción que está a falar non quer dicir que non podas reproducir un vídeo, está a falar de que non podes descargar... Non, eso xa o sei. Pero non aparece aislado reproducción do resto das accións. Son accións diferentes, entendo eu, non? Por lo que sale aquí redactado. En todo caso, creo que dá lugar a discrepancia, se debería de quedar marginado si realmente isto se quere referir a lei de protección intelectual, da propiedade intelectual, das copias, se se quere referir a eso, creo que debería quedar máis especificado. E por outra banda, se o equipo responsable da xestión das redes sociais, como ben dís, vai ser que dixetes que era, perdón, que non me... O equipo de comunicación, creo que debería quedar constancia aquí tamén, nesta normativa, que vai ser o equipo de comunicación quen sexa o responsable da xestión das redes sociais, porque non aparece aquí. Sí, que non sei ese o lugar e a normativa para decidir eso, porque pode cambiar. Non sei, claro, equipo, por eso non nos parece ben. Decir, pero unha normativa, entendo que ten que facer alusión ao rol concreto que no marco desta normativa vai facer esa labor, e non quere dicir que a persoa ou o equipo que asume ese rol non cambie no futuro. O sea, para min sáese do que é unha normativa. A normativa ten que marcar as normas que rixen ese servicio. Sí, pero as normas creo que teñen que ser claras e transparentes. Hai un equipo responsable. Non quede lugar a que ese equipo responsable, quen é? Quen vai ser? Como se eu fago unha ordenanza, dentro da ordenanza digo que vai executar unha parte desa ordenanza nos próximos 2 anos e logo que teño que actualizar a ordenanza para refixidos novos. Esas cosas teñen que quedar recollidas, claro. Sí. Porque neste documento teña que estar revisado. Non, a ver, seguramente a un nivel legal non ten que quedar recollido. Vale, perfecto. Pero a nivel moral ou a nivel transparencia, creo que sí que debería. A nivel moral de creo que sí que debería. A nivel moral de transparencia, e sobre todo transparencia, creo que respondeuse, está claro que vai prestar ese rol. Por tanto, estamos de acordo en que a nivel legal non se recolle aquí. Acabas de dicirme que estás de acordo en que está perfecto, que seguramente non ten que estar aquí. Esa está aclarado que non vai estar. A nivel legal, pero se o tedes clarísimo que vai ser ese equipo que se vai encargar de eso, debería de vir recollido aquí. A mí me parece bastante ambiguo todo isto de decir un equipo responsable, vale, quen vai ser? Vai ser o alcalde cando lle dé a gana de mirar o Facebook e tal e dicir, hostia, este dita, fuera. No, supoño que no, haberá unha regulación. Me deixas. Dado que estamos de acordo en que aparentemente non é o sitio legal onde ten que estar eso recollido, ante a pregunta se contestou, nos adquirimos o compromiso de que se cambia o responsable o que asume este rol, se os informa puntualmente sin ningún tipo de problema. Claro, esa é a transparencia, pero entendo que no documento non ten que estar. Esa é a segunda parte. Ao final de todo di que isto poderá ser actualizado, que é o que te está referindo agora. Por que cabes? Se actualiza isto, se vai actualizar. Igual que estamos facendo agora. Por acordo plenario. Terá que vir recollido aquí tamén, entón? Ou non? Non sei. Non sei, aí o que non deixa tamén o secretario... Que coxea por moitas partes este documento para nós entender. Entendo que para vos non, que para iso o fixechedes vos e o traedes aquí ao pleno. Pero para nós coxea en moitos puntos. Bueno, de momento, o único... Se quere recapitula, pero o único punto onde realmente vexo unha posible discrepancia ou que hai que matizar é nese punto de queda prohibida é o único onde estou vendo que tedes alguna dúbida. Eso, o equipo responsable e as modificacións. O equipo responsable. Son tres cousas. O responsable, penso que xa tiñemos... Non aparece aquí.
penso que chegáramos ao acordo de que dixeses a palabra perfecto, que seguramente este non é o documento legal, co cual asumo que non tes problema en que este, Legal, que sabes... legal, pero hai máis cousas que a legalidade. Estou falando de transparencia, que foi o que falamos desde un principio, non? Que sí, penso que é un punto perfectamente aceptable que podemos, bueno, se ven outro pareceme debatible, eu creo que aquí está claro, ante a vosa pregunta, está o compromiso de que se cambie, se vos notificará, non hai absolutamente ningún problema. A miña opinión é claramente aí o que ten que figurar é o rol que vai prestar ese servizo neste caso, non a persoa ou a empresa ou o equipo específico que neste momento vai a facer. En canto aos cambios, non sei, o sea, penso que como todos hai unha normativa marco que rixe este tipo de cambios e como se fan estes trámites, non? Sorpréndeme un pouco, quero dicir, eu podo entrar no debate dese punto, ainda que, como xa dicíamos ao principio, penso que se puido ter xa traballado previamente, pero o resto, parece que estamos facendo tamén moito, non sei, moito énfasis nun tema relativamente simple, pero bueno. Tamén por outro tema que sacachedes, con as canles oficiais, o que se promocionan son as actividades do Concello, independentemente, pero do Concello, oficiais do Concello, non propagandistas do equipo de goberno, non? Como? Non propagandísticas do equipo de goberno. Debería ser non a intención en ningún caso, son as actividades oficiais. Debería. Son as actividades oficiais, o que quere dicir que tampouco ten por que recoller o que fan outros grupos políticos, o que fan determinadas asociacións, non ten por que, son a priori actividades oficiais do Concello. Disculpame un momento, aquí celebramos un pleno e aquí participamos todos os grupos políticos que temos representación. Que tipo de acto é? Si o BNG, como BNG, o Moveneda ou o PP presentamos algunha proposta, un debate dunha moción, algunha queixa, suxerencia, etc., podería tamén aparecer nesas publicacións que se fan de resumo do que sucedeu no pleno. Sí, pero eso non é o que che... E non aparece, pero que non aparece eso normalmente, ti o sabes. Solamente aparecen certos logros ou certas cuestións do equipo de goberno. Non aparece todo o que facemos os demais, non? Entón, se como ben dís, é unha canle que é do Concello de Neda, representativa non do equipo de goberno, si debía aparecer, e iso non está sucedendo a día de hoxe, e sabémolo todos. É unha opinión, seguramente, cada persoa que redacte unha noticia ou unha publicación para unha forma diferente terá unha opinión sobre o que debería dir ou non debería, e parece moi opinable neste caso. O meu punto era que as publicacións que se fan son sempre de actividades oficiais, non son de grupos, nin de agrupacións. A ver, opinable ou non, verémolo esta tarde, cando se publique o resume do que sucedeu hoxe aquí no pleno, como suele facerse, a ver con que detalle se fala dunhos puntos ou de outros, verémolo. Entón, poñerémolo na práctica, o que nós estamos observando dende hai tempo, que pasa que o goberno non o percibe, pois perfecto, pero nós como oposición si o percibimos, así desa maneira, pleno tras pleno. Entón, bueno, iso é unha opinión personal. Bueno, nada máis, nada, que solicitamos, non solicitamos a súa retirada porque entendemos que... Perdón, remata, perdón. Non, eu rematei. Perdón, que fixeiche. Neiva, non sei se... penso que estes puntos están xa tratados, pero... Bueno, nosotros consideramos que esa normativa necesita fundamentos legais. No he querido ofender al secretario, sí me ha dado toda la documentación que él tiene en su mano y me lo ha... Aquí pone otra cosa el escrito, ¿eh? Sí. Sí, el escrito pone otra cosa, señora concelleira. No es ofender o no ofender, es faltar o no a la verdad. Si me lo permite usted la interrupción, que se faga constar en acta esta protesta formal por la falta de acceso ao expediente completo. Yo soy el responsable de dar acceso a los expedientes completos y yo a usted le he dado un expediente completo y se lo he explicado en mi despacho antes de bajar este pleno. Y usted ha presentado este escrito con posterioridad a que yo a usted se le haya dicho. Me reservo las acciones legales oportunas por faltar a la veracidad. Dejo expresa constancia de ello. Esto falta absolutamente a la verdad. Y se lo expresé en mi despacho 15 minutos antes de bajar este pleno. Yo le he puesto a su disposición todo lo que había en el expediente. Si a usted le parece suficiente o insuficiente es una cuestión distinta, en la que usted está en su perfecto derecho, pero el responsable de facilitar la información es el secretario. Y siempre, durante 27 años de ejercicio profesional, nunca he tenido una acusación de este tipo, de la que me reservo expresamente las acciones legales. He terminado. No, he terminado, estaba en ella en el uso de la palabra. Yo he terminado de hacer esa observación. ¿Quieres decir algo más? Que o vídeo do pleno, por exemplo,
no tiene propiedad intelectual, ¿no? Es un acto administrativo, entonces es público. No es un acto administrativo. Bueno, creo que... ¿Quieres seguir? Neste Concello hai 8 comisións informativas. Non pasou por ninguna delas, No. Non pasou por ninguna delas. Pero temos, Pasou aparte por- de asuntos de pleno, temos comisións informativas de Pasou por áreas, asuntos que de podía pleno. vir a unha Por comisión asuntos de informativa pleno, de área, non- e non veo. Veo este punto, desde convocatoria de Non asuntos veo. de pleno. Non veo A comisións informativas de área. No, pero veo de asuntos de pleno. Vale, sí. Temos 8 comisións, máis diálogo, máis participación, e entón aí é onde se creo que está máis que debatido. Non é intención do goberno para nada manipular eso. Ao contrario, sabedlo porque estamos sufrindo todos os días algunhas personas manipulacións con inteligencia artificial, con descalificacións, e donde a xente nos está dicindo a ver que facemos. Non da páxina do Concello, doutras, e tampouco da vosa, precisamente. É dicir, por tanto, no vosso caso non temos ningún tipo de queixa, pero si algúns dos concelleiros. Está máis que debatido, a nosa intención non é retirarlo, sempre ten unha norma de funcionamento que creo que ten que establecerse e vamos proceder á votación. Votos a favor da norma? En contra? Aprobado por mayoría sobre. Aprobado por maioría absoluta. Punto 7º da orde do día. Moción do BNG para conseguir avanzar en igualdade real e efectiva frente ao rearmamento do machismo. Bueno, primeiramente, se me permitides, vou dar lectura, aínda que non ao completo, para non resultar pesada, pero bueno, si para poñer un pouco en antecedentes o que xa vimos celebrando durante todos os anos por estas datas. A nosa moción di que vimos de celebrar o 8 de marzo, data na que o feminismo sae ás rúas en homenaxe ás loitas feministas que nos antecederon en reivindicación dunha vida en igualdade, especialmente no ámbito económico e laboral. Desde o Grupo Municipal do BNG queremos insistir na necesidade de responder a un presente de rearmamento do machismo e avance dos totalitarismos con máis feminismo. O mundo vive unha ofensiva de amenazas e dereitos elementais sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas fronte ao relato imperante da igualdade conseguida está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos entre os que ás portas do 8 e do 10 de marzo compre remarcar o marco socioeconómico e laboral. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromisos da Xunta de Galicia e do Goberno de Estado repercute negativamente no sostemento de servicios amplamente feminizados, como é o servicio de axuda no fogar. Desta maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador do Partido Popular nos servizos especialmente dedicados á igualdade, como son os CIM móviles ou os centros de crisis de 24 horas para violencias de índole sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral, vemos tímidos avances nos indicadores que son, en realidade, un espellismo. É este o caso, por exemplo, da leve reducción da fenda salarial, que en realidade explícase polo empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. Existe un maior número de mulleres desempregadas e inactivas que de homes. As tasas de temporalidade femeninas seguen a superar as masculinas, e a temporalidade feminina é maior en Galicia que no resto do Estado. Ao mesmo tempo, compre recordar que o período político máis recente estivo marcado polas novas denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como o político ou o cultural, e que no pasado 2025 houbo un incremento de feminicidios sen ningunha actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Ante a complexidade desta situación, é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permanezca e os dereitos legislados non sean executados. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as movilizacións do feminismo galego organizado, fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha axenda feminista galega que fai avanzar o noso país. Por todo isto, relatado con anterioridade, o Grupo Municipal do BNG propón para acordo do Pleno do Concello de Neda os seguintes puntos.
Primeiro, que a Corporación Municipal do Concello de Neda reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. Segundo, reclamar á Xunta de Galicia a promoción dun acordo de país para a creación dun Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galicia. Para tal fin, o Instituto contará cunha personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como obxectivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que a impidan, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galicia. E terceiro, instar a Xunta de Galicia a impulsar un novo marco regulatorio e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros nasqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de rateos mínimas de personal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o personal que sexa obligatorio para a acreditación do CIM. E a maiores desto, quería engadir tamén, estes son os puntos que propoñemos para votación e aprobación, se é posible, neste pleno, e a maiores desto quería engadir un pouco o relatorio do sucedido ata o día de hoxe en relación á celebración deste 8M a nivel Concello de Neda, como ven sucedendo nos anos anteriores. O Concello de Neda aderiuse en Xunta de Goberno as declaracións institucionais da FEM e da FEGAM. Cabe recordar que nas xuntas de goberno quen está presente é o equipo de goberno, a oposición formamos parte desas xuntas de goberno, non? Entón, nese ámbito, o Concello decidiu adherirse a estas dúas declaracións institucionais unilateralmente, non? A oposición non se nos preguntou se nos gustaba máis ou nos gustaba menos. Isto fixose, estas adhesións fixéronse, a da FEM o 2 de marzo e a da FEGAM o 18 de febreiro, e estando de acordo pola nosa parte co espírito destas declaracións institucionais, tanto de un organismo como de outro, quizáis máis consonante coa de un que coa do outro, entendemos que nós non fomos preguntados nin se tivo en conta a nosa opinión sobre esa adhesión, non? Polo tanto, entendemos que sigue sendo necesaria a presentación desta moción no pleno porque é a visión política do BNG sobre esta celebración. E traemos esta moción precisamente para sumar e non para restar nin para sustituir ningunha declaración institucional previa. Eso está feito e está ben feito e esta moción únicamente ven a sumar e a propoñer estes puntos que acabo de relatar que para nós pensamos que sirven a futuro para conseguir esa igualdade real que todos e todas defendemos, non? E nada máis. Este concello, é dicir, este grupo sempre presentaba a súa moción hasta que un momento determinado se decideu para que non por nada, porque na FEGAM estamos representados todos e era o organismo que dado que nos representa, donde supostamente estamos todos de acordo, pero nos estamos, estou entendendo que os outros tamén, por eso nos adherimos sin máis, non foi outra cousa. E o que falamos na comisión de asuntos de pleno outro día, se pode rubricar esa para próximos exercicios e, reafirmar todo o que é defensa da muller e todo o que estamos facendo, que por certo este concello está facendo moito. Nos vamos a apoiar esta moción sin máis. Bueno, perdón. A dúbida que non me quedou claro, mencionabas como acordo o punto cuarto, pero non sei se ten a forma de acordo ou é unha enumeración de feitos. Punto cuarto. No, era simplemente... foi unha... Pero non era cambiar. De acordo, non me quedou claro, perdón. bueno, no noso caso vamos a votar en contra, mira. O primeiro que queremos dejar claro es que desde el Partido Popular es que no aceptamos lecciones de igualdad del BNG. No las aceptamos porque la igualdad no es patrimonio de ninguna ideología. No las aceptamos porque la lucha contra la violencia machista es una política de Estado.
y no las aceptamos porque esta moción no busca consensos, busca confrontación. El discurso del miedo y del rearme machismo, el BNG habla de rearme machismo y de avance de los totalitarismos. Lo que hace esta moción es importar un relato ideológico que divide la sociedad en bloques enfrentados. En Galicia no hay rearme de machismo. En Galicia hay instituciones que trabajan, recursos públicos que se financian y políticas que se aplican. Dramatizar no es gobernar. Acusaciones de privatización, relatos sin pruebas. Se acusa al Partido Popular de avance privatizador en servicios vinculados a igualdad. La realidad es que la Xunta financia la red del CIN, se sostienen programas de atención, se mantienen recursos contra la violencia de género. Si el BNG tiene datos que demuestran recortes estructurales, que los traiga, porque lo que trae hoy aquí es un marco ideológico y no una auditoría. El Instituto Galego das Mulleres, más estructura, más gasto, más igualdad, proponen crear un nuevo organismo con personalidad jurídica propia, presupuesto propio, autonomía plena. Traducido, más estructura administrativa. La pregunta es simple. ¿Necesitan las mujeres gallegas más burocracia o más resultados? Galicia ya cuenta con estructura institucional en materia de igualdad. Crear un nuevo entre todo no garantiza. No garantiza más empleo femenino, más conciliación, menos violencia. Garantiza, eso sí, más gasto estructural. El BNG convierte cada problema social en una excusa para crear una nueva administración paralela. El uso partidista del 8M. El 8M de marzo es una jornada de reivindicación amplia y plural, pero esta moción no busca una institucionalidad, busca que el Concello se adquiera explícitamente a la agencia política del BNG. Nosotros defendemos la igualdad desde la responsabilidad institucional. No debe instrumentalización partidista. No vamos a votar a favor de un texto que señala un partido político, utiliza el lenguaje ideologizado y presenta la gestión pública como un fracaso permanente. La realidad, gestión frente a la pancarta. La igualdad no se construye con discursos alarmistas. Se construye con presupuestos, programas, evaluaciones, coordinación institucional. El Partido Popular gobierna Galicia desde la estabilidad, y esa estabilidad es la que permite financiar políticas sociales. El populismo, discurso, no paga nóminas, la gestión sí. Conclusión, señores y señores concejales, la igualdad no necesita más épica. Necesita rigor, no necesita más organismos, necesita políticas eficaces, no necesita más confrontación, necesita responsabilidad. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular votará en contra de esta moción en los términos en los que está redactada, y lo haremos con la tranquilidad de quien gobierna pensando en las mujeres reales, no en la construcción de un relato ideológico. Muchas gracias. Cristina. Sí, por alusións, claro. Bueno, primeiramente decir que di o Partido Popular que o BNG trae aquí un texto ideolóxico. Lóxicamente, cada partido político ten a súa ideoloxía e o BNG ten a súa ideoloxía en materia de igualdade, igual que a ten o PP, igual que a ten o PSOE, igual que a ten calquer partido político. E esa ideoloxía e esa maneira de facer é a que queremos trasladar con esta moción, repito, para sumar en políticas de igualdade, non para restar en ningún momento, non? Se ofende tamén o Partido Popular polas alusións que se fan aquí ao afán privatizador do Partido Popular. Home, creo que é un afán privatizador que todo o mundo vivimos a diario e vemos dende as institucións máis altas ata as institucións máis baixas, pero neste caso en concreto si é certo que nese SCIN se privatizaron en algúns casos a xestión deses centros, non? Fala o Partido Popular
que o 8M é unha data de reivindicación amplia e de xuntar boas propósitos en canto a búsqueda de igualdade real, non? Eu non vexo, nin vin nunca ao Partido Popular nesas manifestacións onde se sale e se reivindica esa igualdade real, non? Ano tras ano o Partido Popular está ausente en todo eso. Se fala tamén de que non é responsable o Partido Popular, que fai moitísimas políticas en prol da igualdade. Solamente un detalle, aquí se fala precisamente do SAF, que é un sector típicamente feminizado, e precisamente están as traballadoras deste servicio están sufrindo unha precariedade laboral derivada da falta de financiación do servicio por parte da Xunta de Galicia. Todos sabemos que non está financiando o 100%, que era o que debería de financiar, e eso ao final repercute tanto na xestión, na prestación do servicio como na precariedade laboral das traballadoras. Entón o Partido Popular sí é responsable desa precariedade, non? E nada máis, non me sorprende que o Partido Popular non estivese de acordo con esta moción, e nada máis. Sí, só un tema. Estou de acordo, Cristina, que sempre se machaque ao Partido Popular, pero en cambio non reclaman a deuda histórica con Galicia de 2.500 millóns de euros. Te sabe que o SAF, o 35% que ten que pagar o goberno español non o paga. En realidad a Xunta si o paga. O sea, sempre apartado o Partido Popular. Que non digo que a veces teña razón, Ojo, eu non digo que seña perfecto o Partido Popular. Pero é que nunca reclaman a deuda histórica e a deuda que ten co SAF. O sea... Eso non é certo. Bueno, o sea, non pago o 35%. Non, que nunca reclamamos. Bueno. Reclamamos a parte que corresponde, pero agora estamos falando da Xunta, non? O Estado ten unha parte e a Xunta ten outra. Pero a Xunta non cumple tampouco, O SAF, si todo o mundo pagara o que tiña que pagar, iba a traballar de outra maneira. E si estou de acordo... Entre eles a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia está pagando o que ten que pagar, do cual aquí a maioría neste concello paga a Xunta. Non é certo. A maioría paga a Xunta. Pero non paga o que ten que pagar e ti o sabes. Bueno, que debía de pagar máis, estou totalmente de acordo. Totalmente de acordo. E que debía estar muchísimo mellor, totalmente de acordo. Pero estamos mirando os asuntos reales do momento. O asunto real do momento é que o goberno central non paga o SAF. E a Xunta tampouco. Non, entonces de onde aparecen os cartos para pagar aquí? Dos concellos. Está máis que debatido, vamos proceder a votación. Venga, sí, iso porque lle pedimos ao Ministerio, ao Goberno Central, é que mande os fondos e que os mande identificados para que todo o mundo e que a Xunta, as comunidades autónomas, sin excepción, asuman este servicio que é unha competencia deles e non dos concellos. Votos a favor da moción do BNG? 9. En contra? 1. Aprobado por mayoría absoluta. Punto octavo da orde do día, moción do BNG para reclamar que se garanta un financiamento xusto e un modelo público de servicio da axuda no fogar. Bueno, xa que estábamos falando deso, precisamente traemos a pleno unha moción nesa línea que di o seguinte: o servicio de axuda no fogar é unha ferramenta esencial para garantir unha vida digna ás persoas maiores, dependentes ou con dificultades de autonomía, permitindo que poidan continuar vivindo no seu fogar e na súa contorna, evitando situacións de institucionalización innecesarias e favorecendo a cohesión social. En Galiza, o SAF naceu como parte dun modelo público de servicios sociais impulsado durante os anos nos que o Bloque Nacionalista Galego tivo responsabilidades de goberno na Xunta, coa aprobación da Lei de Servicios Sociais e a creación do sistema basado na universalidade, na igualdade de dereitos e na responsabilidade pública. Este modelo foi sendo progresivamente deteriorado pola actuación do Partido Popular na Xunta de Galicia, que optou por un sistema de financiamento insuficiente e desequilibrado, trasladando unha parte crecente do custo do servicio aos concellos que non dispoñen nin das competencias nin dos recursos necesarios para asumir esa carga. Na actualidade, os concellos galegos están a soportar unha maioría do gasto do SAF, superando ampliamente os 200 millóns de euros anuais, mentres a chega da Xunta resulta claramente insuficiente. Esta situación vulnera o marco legal vixente en materia de dependencia, que establece a obriga de garantir o financiamento íntegro do servicio
do SAF entre a Xunta e o Goberno do Estado. A Xunta de Galicia mantén, ademais, módulos de financiamento moi afastados da realidade. O precio máximo fixado por hora do SAF non se corresponde cos custos efectivos das licitacións, que xa superan os 24 euros hora en moitos concellos neste último 2025. As propostas de incremento presentadas recentemente no seo da FEGAM, malia ser vendidas como avances, non cobren nin de lonxe o custo real do servicio e siguen obrigando aos concellos a asumir máis da mitade do gasto. A este infrafinanciamento estrutural súmase, ademais, un problema relevante de xestión dos pagamentos por parte da Xunta de Galicia que afecta aos concellos. Mentre os concellos están obrigados a facer fronte mensualmente ás facturas do servicio de axuda no fogar con prazos de pagamento que non superan os 30 días, a Xunta liquida a súa achega con carácter trimestral, en algúns casos con atrasos de varios meses, respecto ao remate do trimestre correspondente. Este sistema de liquidación e a dilatación nos pagamentos da Xunta obriga os concellos a adiantar recursos propios para garantir a continuidade do servicio, xerando importantes tensións en tesorería. Este modelo ten consecuencias directas sobre a calidade do servicio e sobre as condicións laborais das traballadoras. Un sector altamente feminizado que sofre precariedade salarial, un convenio colectivo caducado dende hai máis dunha década e a falta de medidas de prevención de riscos adaptada á súa realidade laboral. A maiores, os servicios sociais municipais vense saturados por unha xestión cada vez máis complexa, sen que exista un reforzo económico ou de persoal, ao tempo que se incrementan as desigualdades territoriais no acceso ao SAF segundo o tamaño do concello. O BNG defende que os coidados deben ser un dereito garantido e non un servicio condicionado polo lugar de residencia. Para iso resulta imprescindible un cambio de rumbo que asegure un financiamento suficiente. A FEGAM elaborou un informe en 2025 que reflectía a situación crítica dos concellos galegos que están a asumir máis do 50% dos custes deste servicio, pois o custo medio dunha hora ascendía xa no 2024 a 22 euros hora e as das licitacións do 25 ascenden a 24 euros hora. A Consellería, tras unha cativa resposta que contemplaba un financiamento máximo de ata 16 euros hora para o ano 2028, que foi rexeitada pola Comisión Executiva da FEGAM en novembro, polo que realizou unha nova oferta para o financiamento por un importe de 16 euros para o 26, 17 para o ano 27 e 18 para o ano 28. Esta proposta foi aceptada pola maioría da FEGAM, onde están presentes tanto PSOE, BNG como Partido Popular, foi aceptada pola maioría, apoiada polo Partido Popular e polo PSOE, e foi rexeitada polo BNG porque a consideramos totalmente insuficiente, porque nin tan siquera chega a cubrir o custe real que estamos falando, que foi de 24 euros hora neste último 2024. Entendemos que a defensa dos intereses municipais, tanto económicos como competenciais, exixen que as organizacións políticas manteñamos con determinación posicionamentos consecuentes e ambiciosos e exerzamos tamén de instrumento para cambiar o modelo asistencial das persoas máis vulnerables. Debemos reclamar da Xunta e do Estado o que lle corresponde en materia deste servicio, ata que asuma o servicio como un instrumento de benestar social, a través da creación dun organismo que permita atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas, unha especie de sergas, pero para os servicios sociais. Por todo isto, propoñemos para a aprobación deste pleno 3 puntos. O primeiro deles, reclamar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento do SAF ata acadar que a Xunta abone aos concellos a cantidade de 17 euros hora con carácter retroactivo dende xaneiro do 25, 20 euros hora neste 26 e que asuma o 100% dos custes no ano 27. Solicitar a Xunta de Galicia que impulse un novo modelo público de cuidados coa creación dun instrumento de benestar social que sustitúa o actual servicio baseado en horas por un modelo integral e personalizado no que se poña as persoas no centro das políticas, coa creación dun organismo similar aos Sergas, pero para os servicios sociais. E propoñemos tamén dar traslado desta moción á Presidencia da Xunta de Galicia, á Consellería de Política Social e Igualdade, ao Goberno do Estado, á FEGAM, aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia e a outros concellos da comarca, convidándoos a apoiar mocións e iniciativas neste mesmo sentido.
Bueno, simplemente detallar que, como xa dixen na moción, o BNG, por eso traemos esta moción a pleno, porque o BNG votou en contra dese acordo da FEGAN, desa proposta que lanzou a Xunta de asumir a 16 euros, creo recordar que dixen, incrementando hasta 2028 as achegas que fai en concepto de SAF. Para nós, para o BNG, ese acordo foi unha chantaxe do PP, pero a través da FEGAN, onde a proposta era que se non se querían os 12 euros, que se non se quería esa proposta, que non era asumir o 100%, bueno, pois se non queredes isto, nos quedamos cos 12 euros que tiñamos antes, que era miseria, non? Entón, foi unha maniobra de chantaxe total e absoluta. E a maiores de todo eso, hai que recordar que o PP isto non ten que nacer en ningún acordo da FEGAN. O PP pode subir o prezo da hora que paga os concellos cando lle dé a gana. Goberna a Xunta de Galicia e pode facelo en calquer momento. Así que, bueno, por todo este relatorio e por esa discrepancia que tivemos na FEGAN, traemos esta moción tanto ao Concello de Neda como a diferentes concellos do país para os seus debates. Moitas gracias. Gracias, Cristina. No comentario, efectivamente, gobernaba o bipartito, pero unha lei impulsada polo PSOE, pero creemos que con falta de claridade, a veces sobre a financiación, falábamos antes, ou falaba Eladio, da parte que parece ser que corresponde a Madrid, pois que clarísimamente, eu tamén me fago unha reflexión alto. É o que dices ti, é unha chantaxe, por lo tanto, os gobernos, sea de calquer color, van ter que aceptar, non van renunciar a estes 4 euros, por certo que está aberto o plazo nestes momentos para adherirnos aos 16 euros, senón daquela sí que vamos fastidiados. Me dá un exemplo neste tema, pero hai un problema estrutural, que o salario, o que son os costes cada día son maiores, e prácticamente había que facer unha licitación cada ano como moi tarde. Bueno, non se pode facer, porque me falta de medios técnicos, esperemos que se aclare que non hai por todos a Xunta de Galicia e a comunidade autónomas todas, sin excepción, pero neste caso que nos corresponde en Galicia asume este servicio, pero o noso voto vai ser a favor, porque todo que sea a favor da dependencia, pois noso país, e neste caso, pois estes 4 euros non podíamos, ainda que for chantaxe sin el, é unha axuda importante, e eu creo, sin defender a comunidade autónoma, eu tamén creo que a regla de gasto impera para todas as administracións, e a mellor a Xunta tamén ten ese problema de cara a poder incrementar o gasto. Tamén pode ser unha reflexión alta. Estou facendo de defensor da Xunta, que non me corresponde, pero sí de que os servicios se den e se den con calidad. Vale, gracias. Eu vou votar en contra. O Bloque Nacionalista Galego traenos hoxe unha moción que, se un le con atención, parece máis un panfleto contra a Xunta que unha proposta seria para mellorar o servicio da axuda no fogar. Eu compro dicilo con claridade, cando falamos do SAF non estamos para facer campaña política. Repito, non estamos para facer campaña política. Estamos para garantir un servicio esencial ás persoas maiores, ás persoas dependientes e ás súas familias. O BNG fala de infrafinamento estructural, fala de afogar os concellos, fala de modelo fracasado, pero o que non fai é explicar como pensa financiar as súas propostas. Por que prometer que en 2027 asuma o 100% do custo do SAF? Pode soar ben nun titular, sin lugar a dudas. O problema é que iso supondrá centos de millóns de euros adicionais. De onde saen? De subir impostos? De recortar noutras políticas sociales? Ou simplemente non se explica porque non é unha proposta pensada para gobernar, senón para confrontar. A Xunta de Galicia puxo encima da mesa unha senda realista de incrementos, 16 euros hora, no 26, 17 no 27, 18 no 28. Iso é avanzar. Iso é comprometer recursos públicos de maneira planificada. Pode alguén dicir que é perfecto? Non, claro que non. Pero iso é responsable. O que non é responsable é votar en contra dunha mellora progresiva, porque non é maximalista. Iso demostra que o BNG prefere ou todo ou nada, en canto se trata de servicios sociales. Ou todo ou nada.
adoita acabar en nada. Tamén chama a atención que o BNG fala constantemente de competencias, pero propoña que a Xunta asuma o 100% dun servicio que, según a Lei de Servicios Sociais e competencia municipal, en que quedamos? Defendemos unha autonomía local ou un solo cando convén? E aí algo máis. Apenas mencionan a responsabilidade do Estado no financiamento de dependencia. Galicia é unha das comunidades máis envellecidas de España e recibe unha achega que non cobra nin de lonxe o costo real do sistema, porque non exixen con esa mesma contundencia máis que os recursos ao goberno central, porque é máis cómodo sinalar sempre a mesma dirección. Era o que comentaba antes de que non se lle reclama nada ao goberno central. Desde o Partido Popular defendemos un modelo público profesionalizado e sostenible. Defendemos mellorar o financiamento, sí, pero facelo con rigor, con diálogo con FEGAN e garantizando estabilidade aos concellos. Non creemos en crear macroestructuras novas, ningún anuncios gradilocuentes tipo Serga Social, que non explican nin custis nin competencias. Iso é vender unha etiqueta, non construir unha solución. O SAF necesita menos demagogia e máis xestión, menos titulares e máis orzamento real, menos confrontación e máis cooperación institucional. Repito, menos confrontación e máis corporación institucional. Porque ao final o que está en xogo non é o relato político, son as persoas reais, con necesidades reais. E nos imos actuar con responsabilidade, non con oportunismo. Moitas gracias. Bueno, sinto decir que estou de acordo con casi a último párrafo que acabas de decir, que evidentemente o SAF non necesita propaganda, sino que necesita máis financiamento, que precisamente o que non está recibindo por parte da Xunta e por parte do Goberno do Estado. Outra cuestión, é mentira, unha das cousas que dixeches de que non se solicita na moción do Goberno do Estado. O punto número 1 di reclamar á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado. Creo que queda bastante claro que se reclama aos dous entes que son responsables desta xestión. E por último, porque non vou entrar en máis debate, porque non vamos a estar de acordo neste punto en ningún momento, pero sí que dis que o BNG é todo ou nada en cuestión de servicios sociais, de prestación de servicios sociais. Claro que somos ou todo ou nada, e nós nos quedamos con todo, non con nada. E o nada se convirte en nada cando en fronte está a Xunta de Galicia gobernada polo Partido Popular, que é o que está sucedendo agora mesmo. Todo claro que é maravilloso pedir todo. O problema é de onde salen os cartos para todo. Claro que... Da xestión política. Da gestión política non. A gestión política sí, pero ten que haber cartos. Non. Si a gestión política para facer todo eso hai que subir impuestos. De onde salen? Hai unhas partidas xa... Claro que ojalá todo fora gratuito. Todos queremos todo gratuito. Todos queremos todo gratuito, pero hai cartos para pagar todo gratuito. Hai que ser un pouquinho consecuente con todo. Pero si hai cartos para privatizar moitos servizos que está privatizando o Partido Popular e dando beneficio a empresas privadas, en vez de deixalas en máis públicas como estaban. Para eso sí que hai cartos. Eu creo que sabemos moi ben. Entonces, bueno, a distribución dos cartos son prioridades políticas, e o PP ten as súas, e o BNG ten as súas, e o PSOE tería as súas. Creo que sabemos tamén moi ben como vai o público. Gracias. Neiva. Sí, es un acierto la cuestión del BNG. Identificam el problema exatamente, tienen una financiación insuficiente, eso estamos de acuerdo todos. Deberían ser la mitad el Estado y la mitad la Junta, y creo que compartimos esa opinión. Pero no apunta el modelo de gestión, como deben de completar, ¿no? Que eso. Entonces, lo ideal, claro, sería que fuera
la Junta que llevara todo, ¿no? Sanidad, cuidados y bienestar, que tuviera un modelo integrado, ¿no? De gestión. Sería lo ideal. Pero de momento no lo tenemos. Entonces, claro, nosotros defendemos eso, la municipalización del SAT, ya lo hemos dejado constancia en el pleno anterior y volvemos a incidir en lo mismo, que sería mejor que ese servicio fuera gestionado por el municipio, y mientras no sea así, pues votamos a favor. Muchas gracias. Vale. Procedemos a votación. Votos a favor da moción. 9, En contra. 1, aprobado por maioría absoluta. Punto 9 da orde do día, moción do delegado de condena a agresión militar contra o Irán en defensa da paz e do dereito internacional. Bueno, paso a ler a exposición de motivos, intentarei resumir para non... E ven a decir, a escala militarista e belicista desencadenada polos Estados Unidos e os seus aliados están a levar ao mundo a unha crise de consecuencias imprevisibles. O ataque militar perpetrado polos Estados Unidos e Israel contra Irán pon en risco a vida da población civil, amenaza a estabilidade de todo o Oriente Medio, cun perigo inminente de guerra aberta e abre as portas a unha nova crise enerxética mundial que pagarán as clases populares e que afectará ao conxunto da economía. Esta agresión injustificada supón unha nova e gravísima vulneración da soberanía dos povos, do dereito internacional e da Carta das Nacións Unidas. Pretende legitimar a lei do máis forte e dinamita calquera posibilidade de diálogo e solución negociada dos conflitos. A historia repítese. Os mesmos que nos venderon a guerra de Irak con falsas armas de destrucción masiva son os que agora inventan novas amenazas para justificar os seus bombardeos. Esta agresión militar non é un feito illado, senón que se enmarca nun patrón de actuación reiterado das grandes potencias militares e das súas alianzas. As intervencións armadas e os bombardeos preventivos convertéronse nun instrumento habitual da política internacional, con graves consecuencias para a estabilidade global e para o respeto ao dereito internacional. A estrategia de guerra permanente busca o control dos recursos estratégicos e a imposición de intereses geopolíticos pola forza, desprazando a soberanía das nacións e o dereito dos povos a decidir libremente o seu propio destino. A sociedade galega está maioritariamente comprometida coa paz, co multilateralismo, coa legalidade internacional e coa soberanía dos povos. O pobo galego é contrario á escalada armamentística e aboga pola resolución das controversias e dos conflitos a través do diálogo, da diplomacia e da negociación política. Por todo isto, propoñemos a votación para este pleno os seguintes 4 puntos. Primeiro, manifestar a condena á agresión militar contra o Irán, contraria ao dereito internacional e á Carta das Nacións Unidas, así como as políticas de guerra e inxerencia que contribúen á escalada bélica e á desestabilización internacional. Segundo, facer un chamamento á comunidade internacional e de xeito especial á Unión Europea, ao Estado español e á Xunta de Galicia para que adopte medidas concretas dirixidas a frear a escalada bélica e garantir o respeto ao dereito dos povos a exercer a súa soberanía sen inxerencias externas e a promover a recuperación das vías de diálogo e solucións pacíficas das controversias. Terceiro, rexeitar as amenazas de Trump e demandar ao goberno do Estado que poña fin de maneira definitiva a presencia militar norteamericana en territorio español, a autorización do territorio galego como base de infraestructuras e actividades da OTAN e reclamar a saída do Estado español da OTAN. Cuarto, opoñerse ao envío por parte do goberno español dos medios e material de guerra á zona de conflito. Nada máis. Bueno, por a banda do PSOE penso que é ben coñecida a postura tanto do Partido Socialista como do Goberno do Estado, absolutamente en contra desta agresión. Como se comentou xa en asuntos de pleno, o que non estamos de acordo é coas partes desta moción relativas á saída da OTAN, así como o envío de medios á zona de conflito. Como xa explicamos na comisión, enviar medios como pode ser buques ou calquer outro tipo de medios nunha zona non implica que se participe no conflito, sino que pode prestar asistencia ou apoio ou outras labores que nada teñen que ver directamente co conflito, prensa a que estean nas inmediacións. Tamén como manifestamos na comisión, gustaríamos votar a favor, pero para iso solicitamos a retirada dos puntos terceiro e cuarto.
Bueno, o que se nos contestou é que non, que a moción era íntegra. Outra alternativa que propoñemos é votar por partes, para dividir a moción en dúas partes para poder votar na súa integridade cos puntos 1 e 2 e logo votar en contra dos puntos 3 e 4. Bueno, por a nosa parte non vamos a retirar os puntos, como xa falamos en asuntos de pleno, e o de votar os puntos por separado, bueno, se é unha petición do Partido Socialista para facelo desa maneira e é posible facelo, pois non, o sea, nos dá exactamente igual, pero non os vamos a retirar. Me miran a mí os concelleiros. Tesitura casi de inventiva, máis que... Era mellor que dixera que non. Esa está. Máis que de asesoramento xurídico. No, pero é unha labor casi de inventiva, máis que de asesoramento xurídico. Non se pode separar ou presentar luz, non se pode. No, vamos a ver, se pode facer moitas cousas. O que pasa é que os antecedentes están expostos, os acordos tamén. O primeiro punto é manifestar a condena á agresión militar contra Irán, é unha manifestación. O segundo punto, facer un chamamento á comunidade internacional en xeito especial, a Unión Europea, Estado Español e a Xunta de Galicia, para que adopten medidas concretas dirixidas a frear a escalada bélica. Claro, pero como lle enviamos esta moción, entón? É dicir, porque esta moción non é unha mera declaración institucional, donde como facemos? Claro, non hai un problema en votar os puntos independentes, eso por suposto que non hai ningún problema, pero a moción entón procéase de cara a súa revisión, entón, se quere votar os puntos independientes se pode facer, eso por suposto que sí, claro. En canto a moción, eu devolvo a moción a mantemos como está. Esa é unha decisión. A mantemos como está. Non imos retirar o punto que solicita o Partido Socialista de reclamar do Estado español a saída da OTAN, porque, bueno, o BNG ten unha posición clara en canto a eso. Para nos a OTAN está moi desvirtuada do seu nacemento, si que en algún momento efectivamente naceu para algo bon. De feito nos vimos metidos na exixencia por parte da OTAN de que o Estado español dedicara o 5% do PIB para gasto militar, cousa que o Partido Socialista, neste caso no goberno do Estado, rexeitou e quedou nun 2,1%, porque ese 5% supoñerían 77 millóns de euros anuais para o Estado español. Bueno, supoñendo recortes, evidentemente, en sanidade, educación, servicios sociais, infraestructuras, en diferentes cuestións. Para nós, para o BNG, a día de hoxe queda moitísimo máis claro que a OTAN que é o brazo executor das actividades de Estados Unidos, que tomou decisións unilaterais na iniciación desta guerra, e que despois exixe a OTAN que apoie esa decisión unilateral que está utilizando para fins e beneficios propios e nada máis. Entón, bueno, non imos retirar ese punto. E sobre outro punto do envío por parte do goberno español de medios materiais á zona de guerra, o sea, a zona de conflito, entendemos que forma parte das aportacións que España fai como membro da Unión Europea. Non sei exactamente se é así, pero bueno, creo que é algo así, non ten nada que ver coa OTAN. Pero aquí di claramente o poñerse o envío por parte do goberno español de medios e material de guerra á zona de conflito. Unha cosa é ter un apoio humanitario, outra cosa é acudir con material de guerra, non? Entón, por eso propoñemos estes puntos. Isto de cara á votación, perdón, por rematar ese asunto, se o Partido Socialista vai votar en contra e non se aproba, non se pode enviar unha moción fragmentada, non? Que é o que antes falaba. O que si se pode facer constar é unha explicación de voto que está máis que explicado, é dicir, porque se vota en contra que quede constancia neso, si se vai votar en contra, si se mantén o voto en contra. Claro. Eu vou votar en contra. Vou pedir unha pequena charla.
En defensa do dereito internacional, pero sin simplificacións ideológicas, el Grupo Popular comparte la preocupación por la estabilidad internacional y por las consecuencias humanitarias de cualquier conflicto armado. Sin embargo, considera que la moción presentada ofrece una interpretación parcial y claramente ideológica en la situación internacional, reduciendo un conflicto extremadamente complejo a un relato simplista de agresiones y víctimas. La situación en Oriente Medio no puede analizarse ignorando factores clave como la política regional de Irán, su programa nuclear o el apoyo de organizaciones armadas que desestabilizan la región. Defender el derecho internacional implica analizar todos los elementos del conflicto y no solo aquellos que encajan en una narrativa política concreta. España forma parte de alianzas internacionales, fundamentalmente la estabilidad global, entre ellas la Organización del Tratado Atlántico Norte, OTAN. Estas alianzas no representan políticas de guerra, sino instrumentos de cooperación, disuasión y defensa colectiva entre democracias. La propuesta del BNG de exigir la salida de España de la OTAN o con el fin de presencia militar estadounidense en territorio español no contribuiría a la paz ni a la estabilidad internacional, sino que aislaría a España de sus socios europeos y atlánticos y debilitaría nuestra capacidad de respuesta ante las amenazas globales. España debe actuar como un socio fiable dentro de la comunidad internacional, promoviendo soluciones diplomáticas y el respeto al derecho internacional. Pero en esa posición responsable implica también cooperar con nuestros aliados, defender la estabilidad internacional y participar en marcos multilaterales de seguridad. Una política exterior basada en el aislamiento o en el abandono de las alianzas estratégicas no fortalecería la paz, sino que reduciría la capacidad de España para influir en la resolución de los conflictos. El Grupo Popular considera que además este tipo de mociones tienen un carácter claramente propagandístico y no aporta soluciones reales desde el ámbito municipal. Los ayuntamientos deben centrarse en los servicios públicos, la gestión local y la mejora de la vida de los vecinos. Convenir los plenos municipales en espacios de debates geopolíticos de carácter ideológico no contribuyen a resolver los problemas reales de los ciudadanos. Conclusión. Por todo ello, el Grupo Popular reafirma el compromiso con la paz, la diplomacia y el derecho internacional. Defienden el papel de España dentro de las alianzas democráticas internacionales y rechaza el enfoque parcial e ideológico de la moción presentada. En consecuencia, no puede apoyar la moción propuesta en los términos planteados. Gracias. Nada que decir. La moción es simbólica, poco efectiva, no es para generar titulares, pero bueno, porque la Junta entendemos que no tiene competencias, ¿no?, para internacionales, para actuar, entonces, pero votamos a favor. Cristina, ¿quieres decir? No, estaba mirando. ¿Votos a favor de la moción? Vamos, procedemos a votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? 3, 7, no queda aprobada por mayoría absoluta. Punto 9 da orde do día, moción do BNG punto 10 da orde do día. Punto 10 da orde do día, moción do BNG sobre o alumeado público do Concello de Nega. Bueno, vou saltar os primeiros párrafos porque sabedes todos a moción e basicamente son un relato de que o alumeado público é un servicio básico de competencia municipal, etc. Más centrados é decir que no caso do Concello de Neda a realidade evidencia que o sistema de iluminación actual pública presenta deficiencias importantes que afectan a vida cotidiana dos veciños. Existen moitas zonas oscuras e con iluminación insuficiente, o que xenera continuamente apagóns recorrentes e moitas áreas cegas en rúas, beirarrúas, pasos de peatóns, espacios públicos, os conseguintes riscos para a seguridade viaria e peonil que isto supón. Boa parte da instalación utiliza aínda unha tecnoloxía obsoleta, con cadros, columnas e luminarias que non cumpren cos estándares actuais de eficiencia, calidade lumínica e seguridade eléctrica, tal e como pon de manifesto a auditoría enerxética encargada polo propio Concello para dispor dun diagnóstico preciso do estado do alumeado. Tamén se ten sinalado desde distintos ámbitos elementos do sistema do alumeado en mal estado, columnas e luminarias deterioradas ou inestables, cableados e cadros antigos,
que poden supoñer un perigo inminente para as persoas ou os bens, ademais dun evidente deterioro da imaxe urbana do municipio. Esta situación tradúcese nun servizo deficiente, cun elevado custo de mantemento correctivo, un consumo enerxético innecesariamente alto e unha percepción cidadán de abandono que perxudica a mobilidade diaria, o atractivo das zonas comerciais e a protección turística e económica do Concello de Neda. Por todo isto, propoñemos que se voten os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a poñer en marcha un plan integral de renovación do alumeado público, tomando como base a auditoría enerxética xa realizada e os criterios do Regulamento de Eficiencia Enerxética en instalacións de alumeado exterior. Segundo, establecer como prioridade inmediata a intervención nas zonas que presenten deficiencias graves de iluminación, riscos para a seguridade das persoas ou maior intensidade de uso cidadán, comenzando polas contornas escolares, sanitarias, deportivas, comerciais e diferentes itinerarios peonís. Terceiro, incorporar neste plan a sustitución progresiva da tecnoloxía obsoleta por luminarias LED de alta eficiencia, sistemas de regulación e, cando sexa viable técnica e económicamente, telexestión, garantindo o cumprimento da normativa vixente en materia de eficiencia enerxética, seguridade eléctrica e contaminación lumínica. Cuarto, explorar e solicitar todas as líneas de financiamento disponibles doutras administracións galegas, estatais ou europeas co objetivo de minimizar o impacto sobre as arcas municipais e maximizar o aforro estrutural na factura eléctrica. E quinto, informar periódicamente en comisión informativa e en sesión plenaria, así como a veciñanza a través dos canles de comunicación municipais sobre o grado de avance do plan, o calendario de actuacións e os aforros enerxéticos e económicos acadados. Moitas gracias, Cristina. Este Concello, este grupo de goberno entrou no ano 2015, onde había unha deuda reconocida e viva de 926.000 euros, unhas reglas financieras marcadas pola Unión Europea que continúan hoxe que nos impide incrementar o gasto. Unha situación, incluso unha póliza de crédito de 185.000 euros para a escola infantil e uns viales, un estado lamentable e determinado tipo de infraestructuras que tuvemos que facerlle frente. Seguramente, a día de hoxe estaría moito máis avanzado toda esta renovación pois se nos queda, por exemplo, a pasarela, se fixo unha eficiente construcción, ou se, por exemplo, non tuéramos todo o problema que tuvemos da agua, un recurso tan necesario e, sobre todo, vendo como en estes momentos se incrementou o precio da que vende das forcadas a 0,44 metros cúbicos. Estamos traballando sobre ello. É necesario, pero xa o estamos facendo. De feito, temos pendiente algunha reunión cos técnicos a ver se hai forma, incluso coa empresa que fixa a auditoría, de facer unha financiación para facer un cambio, incluso desde todo o Concello, parte do Concello. Topámonos moitas veces coas trabas de que o que se quere facer ten trabas legales e non se pode levar adiante. Pero estamos traballando sobre eso e, por lo tanto, creemos que esta moción, recollendo deficiencias, cuestións que están aí. Temos un problema moi importante en determinadas zonas de apagos que creemos que venen derivados son derivacións do que teñen a iluminación e, sobre todo, porque hai moitos, por onde pasan o caldeado, hai moitos árboles, nos pelan algún cable e é moi difícil para os técnicos, para a empresa suministradora, acceder ou saber onde está. Por eso se produce esta situación. É necesario cambiala, estamos no camiño correcto e esperemos, canto antes, empezar a facer moito máis do que se le ha feito, pero as prioridades estuveron aí e primeiro foi ese plan diario municipal, e da que non se rematou, porque queda zonas que se deterioraron, pero prácticamente a día de hoxe a maioría da inversión xa deberá ir para alumeado. Totalmente a favor da moción, añadindo así unha puntualización que ben dixo Cristina de potenciar o alumado en colegios e tal, tamén un pouquichino en zonas paso de peatóns e todo eso, que hai bastante, pero unha moción que estou contento de votar a favor. Moitas gracias. Gracias. Bueno, hablando de paso de peatões, a iluminación aí na avenida de Algeciras, hemos comprobado que realmente já está hecha. Enhorabuena, lo hemos conseguido, ¿no? Pues no está Eso bien. está, Pues a mí no me gusta. Eso está bien, Pues a mí porque... no me gusta. A ver, esperemos que la empresa ponga a farlar un poco más. No... Se puso, pero creo que te va a hacer fraude. Pero perdona, Neima. Bueno, solo quería sacar eso, que
llevábamos mucho tiempo solicitando a iluminación del paso do peatón este, exatamente, da Avenida de Algeciras, que aí estuvo a punto de sufrir aí alguna persona, ¿no? Un accidente, un atropello, y está muy bien. Hay muchas zonas que aún siguen sin iluminación pública. Nos han reclamado muchos vecinos, he trasladado este tema al consejero, ¿no? Que postes caídos, sí, tenemos una estructura deficiente, ¿no? Creo que deberíamos de mirar un poco e intentar ir sufragando este tema. No sé hasta cuánto, ¿no? El Consejo dispone para actuar en esta cuestión, pero se debería empezar. La infraestructura, como digo, es obsoleta, está mal mantenida, no tiene una manutención ajustada, entonces claro, deriva esos problemas de apagones que tenemos seguido. Además, el consejero pues, no responde a los vecinos como debería. Entonces, votamos a favor. El consejero, en el momento que recibe una comunicación, se le comunica a la empresa, pero es verdad que esta empresa y todas las empresas pues tienen falta de personal y eso se traslada, o muchas veces, como en zonas concretas, que la vegetación, los árboles sobre todo forestales e moito cableado pasa por zonas onde hai árboles, pues, producen os danos que é o que nos está prexudicando, pero bueno, que fai falta un cambio, sí, pero se está tramitando, por tanto, nosotros esta moción para nós pues, non ten sentido porque se está traballando e por algo que solo que se traballa, pues bueno. Pues... Apuntar que a mellor esa precariedade da empresa xestora vendada pola caducidade do contrato. Está paralizado. Entonces, esas cousas tamén hai que telas en conta e como ben decías, é unha cuestión de prioridades. O goberno municipal do PSOE tivo como prioridades de destino de distintas achegas supramunicipais a certas actuacións e unha delas non foi alumeado público nestes últimos 11 anos, entón foi unha cuestión de prioridades. Se puido ter feito con fondos, como digo, vía Diputación, se puideron ter solicitado fondos europeos, que houve axudas nesta materia, que outros concellos sí as solicitaron e as conseguiron. O Concello de Neda ni siquiera se intentou. Entón, bueno, que esteñamos na situación actual de degradación do servicio de alumeado público porque sí, porque hai que atender, non é certo, foi porque non foi unha das prioridades do goberno socialista neste caso. Entón, bueno, simplemente a nosa moción creo que estades todos de acordo no que aquí se di, incluso o equipo de goberno, entón tampouco non entendo moi ben ese voto en contra, porque se efectivamente estades de acordo en seguir desenrolando todo isto, que si se empezou a traballar, se cargou esa auditoría e etcétera, pues seguir por unha senda... Hai outra do 2017, imagínate xa. Sí, xa sei que hai outra, pero bueno, pero hai unha máis actualizada, que si se encarga é para algo, para traballar sobre algo, non? Para iso se fai. Moi ben, pois está debatido. Votos a favor da moción? Sí. Votos a favor? En contra? 6 no queda aprobada por mayoría absoluta. Robos e preguntas. Ai, perdón. No, se está. Robos e preguntas. Perdón. Robos e preguntas. Ou Cristina. Eu traía unha pregunta, porque preguntei no último pleno, me parece, e todavía non soupemos nada sobre o WhatsApp do Concello, que dixetes que ibas a mirar a ver como era, como funcionaba, como había que facer, saber exactamente como hai que facer e como está funcionando. Logo preguntar tamén, porque vimos, creo que hoxe pola mañá se publicou unha noticia de que se vai a producir a nomear a unha persoa para que desempeñe as funcións de traballadora no SAF a tempo parcial e tal, saber por qué ou que sucedeu nese caso. E logo dúas preguntas para o concelleiro de Obras, porque como non fai as comisións de Obras, porque ao parecer ten castigada a oposición, pois entón traemos as preguntas aquí ao pleno. Dúas preguntas, unha delas é unha petición, máis que unha pregunta. Hai un bache terrible diante da escola do Cole San Isidro, que cada vez é maior, xa por non falar dunha zanxa que se fixera aí tempo, non sei para qué, pero que está tamén hundíndose pola calle abaixo, non sei que pode ser, supoño que será canalización de auga ou algo deso, pero se está fundindo. E outra é sobre unha solicitude que somos coñecedores e ademais vímola incluída nunha acta de xunta de goberno da Asociación A Piruchela,
que solicita que se pinte unha zona en amarillo ali diante do local para, bueno, porque hai persoas que acuden ao local en cadeira de rodas para facilitarlles o acceso. Vimos que se deu traslado ao Concelleiro de Obras na Xunta de Goberno desta cuestión. Sabemos que xente desta asociación falou con el e hai unha aparente oposición por parte do Concelleiro de Obras a realizar esa actuación. Entón queremos saber que pasa nese punto e por que esa negativa. E nada máis. Moitas gracias. Bueno, o WhatsApp se mercou un novo móvil porque o que tiñamos aquí era a piscina e teno arriba os servicios técnicos, neste caso sabes o nombre? Verónica, Verónica, desde aí a xente que queira salir pide fallas o YouTube ou manda aí a ese número de teléfono, desde aí se van mandar os WhatsApps institucionales do Concello. Xa está mandando, empezouse hai pouco. Pediríamos que eso se publicite, para que a xente sepa que hai ese servicio, porque se non sabe ninguén non vale para nada. Eso era un tema dos que tíamos. Traballadora social, pois temos unha traballadora con un proceso de incapacidade permanente neste momento e baixa médica, por un problema temporal, e a outra persona colleu unha plaza ao outro lado. Por iso, en este momento estuvemos informando. Non está ninguna das dúas. En este momento, a día de hoxe como primer día, non está ninguna das dúas. Por iso é tan urgente convocar esa plaza. Enfermedade, lle ven a calquera e por esas circunstancias, non é outra cosa. O concelleiro traballa e traballa duramente, me consta que todos os días, e de feito non é ese bache, e aí había no seu momento, houve un problema coa agua, que salía agua amansada, e se fixo unha zanxa desde arriba hasta baixo para levar aos viais. Esa zanxa estáse a fundir. Que é o que tamén nos está pasando. Eu creo que aquí as empresas debían ter constancia, porque nosotros como políticos, eu creo que agora temos experiencia xa para requerirlos. Que o problema é que co tempo se vai baixando. Choveu muchísimo. E pásanos aí, e tamén nos pasa outra vez en Xerro de Urbaz. Lo digo para que avisades. Están eses baches, está tamén uns que vai a Naraío, na zona de Liñares. Sí, son 4, está encargada a empresa xa desde hai 5 ou 6 meses. Ahora que empezou o bon tempo, de feito empezaron un fin de semana, a semana pasada, a ver se ao longo desta semana poden facer, que era en que dado. E depois Chela, bueno, aí vamos, hai un, creo que tamén xa se aprobou, se aprobou xa unha reordenación do tráfico, e sobre todo pola calle de Xeral Morgado, para evitarse que estacionen na zona de arriba, porque cando sales non tens visibilidade. E nese efecto temos, creo que un informe da Policía Local que desaconsella ese vado, porque hai varios ali. No, pero non é un vado. Non é un vado. É unha zona de 1 metro, en amarillo. Explico eu. Sí. En esa zona, ao lado xusto da porta, un pouco máis abaixo, perdón, un poquinho máis abaixo, hai un vado, donde se pode facer utilidade porque é un vado. Sí, pero non... Pero se pinta de amarillo diante dese bar, que non se pode pintar porque non permite... Son os técnicos. Hai que facer... Os técnicos non permiten. Bueno, os técnicos. Se pode facer... Teria que solicitar un vado, o propietario do local ou do edificio, o dueño. Sí. Ese vado é permanente. Non é un vado de dicir pinto cando ven unha señora con un neno que ten problemas. Unha señora ou calquer persona. Ben sei de que estou falando. Calquer persona. Pero sí, ben sei de que estou falando. Cando ven unha persona, non se saco de señora, se pone persona. Con un problema, para poder baixar, ese vado ten que estar libre todo o ano. Ese pedazo ten que estar libre todo o ano. Hai 5 vados en ese mismo lado da calle. Enfrente, outros 2. A miña pregunta é, que persuicio supón que 1 metro, porque é 1 metro, 1 metro da beirarrúa non se poda estacionar ali durante todo o ano, se ese metro sirve para dar acceso a un local que é unha asociación, non estamos falando de un centro, de un caso particular, é unha asociación onde acuden diferentes personas, algunhas con as necesidades e outras con outras. Todo eso mismo había que facelo en todos os cantos locales e en Pedra. No, en todos os locales que o soliciten. Para ese local solicitaron o seu día e se les dixo que non. Sí.
Aí creo que o informe da Sin Policía... embargo, pregunto, cousa que me parece, o sea, está nunha situación, cousa que me parece correcta, quero remarcar eso, que cando unha persona solicita unha praza de minusválidos porque necesita para diante da súa vivenda, se lle concede e se lle pinta. Cousa que me parece correcta, con informe de que precisa realmente esa praza de minusválidos. Esa praza de minusválidos tamén queda vetado o aparcamento do resto da xente todo o ano, exactamente igual que este metro de pintar de amarillo. Que a maiores de todo isto, hai un garaxe un pouco máis adiante, en frente do centro cívico en concreto, que hai 2 vados, e no medio deles non hai garaxe, pero dificultaba maniobra, etc. Ben, e se pintou de amarillo, todo no medio. Vado e fora do vado. E aí sí que se fixo. E agora se vai pintar de amarillo todo largo. Desde o Lourdes hasta a estación. Me parece algo que debía estar feito hai moitísimo tempo. Perfecto. Para rematar o... Pero... Eu creo que para rematar o tema, vamos a esperar a ver como queda... No, pero a mí me gustaría decir que esa enquina e esa... Non é enquina. Sí, enquina, de decir non pinto de amarillo, cando hai máis zonas do Concello, agora mesmo non se me ocurren, pero hai máis zonas nesa situación, é un metro de amarillo que sabes que o solicitan para dar facilidades de acceso a unha persoa con mobilidade reducida. Pero esa facilidade non entendo por qué. Non, porque non lle cubre a solución, non lle cubre a solución. Porque o ancho da acera non permite despegar unha rampa para que ti poidas, para que ti poidas acceder desde a propia acera, sino que cando ti despegas a rampa, tes que acceder desde o arcén, porque senón non dá, non podes virar. Ese é o motivo. Eu creo que é ben sencillo. Entón, eso habría que facelo en todas cantas viviendas hai, desde arriba hasta baixo. Se nunha vivenda hai unha persona que ten mobilidade reducida e o precisa para entrar e salir na súa vivenda e hai medios prácticos e materiais para facelo, o Concello debe de velar por esas cuestións, como que non? Como non vai velar o Concello por esas cuestións? Pasa a estudio. Non, en estudio xa está, e a resposta que ten esta asociación é un no, rotundo. Entón, vamos a ver. Neiva. Sí. Tengo una pregunta para el señor Javier Novo y la consejera de Turismo. Si tienen un registro de las viviendas turísticas que preguntaron en la comisión informativa ya que hubo, si tienen previsto hacer un registro o intentar hacer un registro de estas viviendas turísticas para saber cuáles hay en esta. También para el señor Javier Novo, que me ha dicho en la Comisión de Urbanismo y Medio Ambiente que iban a hacer la repoblación del Monte de Ancos. Si ya sabe algo cómo se va a hacer, qué especie se va a plantar, y eso, qué tipo de plantación y la planificación cómo va a ser. Nosotros creemos que ahora ya ha pasado el tiempo, pero bueno. También para usted, hay un vertido ilegal que también lo he comentado en la comisión, las tapas del canal de la Marina, si ya se retiró, si sabes algo. La trabajadora social, Sí, perdón. La trabajadora social que estaba trabajando aquí a media jornada, al parecer se ha ido, están convocando otra plaza. ¿Esa plaza es en las mismas condiciones o van a mejorarlas? Si es a jornada completa o si va a seguir a media jornada. Pensamos que debería ser a jornada completa porque esa mujer se ha ido, creo que justamente por eso, ¿no? Creemos, vamos, no lo sabemos seguro. Y un vecino también ha mandado fotos de personas tirando escombros. Al parecer se le han enviado a usted o al consejero de servicios, no lo tengo claro. Me han planteado la pregunta. Un vecino o una persona o alguien. Alguien. No podemos decir que son vecinos. Yo no sé quién fue, sé que simplemente enviaron unas fotos y si van a hacer algo a respecto de este tema.
Y la Asociación de Vecinos también nos traslada otro tema que creemos que es para pensarlo, ¿no? Que el pasado 24 de agosto presentaron por registro una solicitud que exponía que as notificaciones que chegaban desde o Conselho era a través de un correo de un partido político, alvarinho@psdh.psoe.org. Entonces ellos procedieron a solicitar que todas las es que me corta, que todas las publicidades, mensajes que fuera desde un correo desde el Conselho, no desde un partido político. Y nada más. Bueno, pola miña banda, penso que están contestadas xa na Comisión Informativa hai unha semana, e o registro de vivendas turísticas, aparte o arquitecto municipal deu unha explicación bastante amplia sobre tamén o abogado sobre como está a situación xurídica e como se regula isto. O registro de vivendas, tal como se informou o lunes pasado, leva ese registro á Xunta de Galicia e facilitouse incluso na Comisión o número de vivendas registradas. Mesma resposta para Monte de Ancos, non hai novidade respecto ao lunes pasado, estamos esperando unha proposta nova, complementaria da que xa se informou no pasado, para o proxecto integral para replantar e regenerar o Monte de Ancos. E non sabes que especies, ni nada? Non, no momento non. Serían pola nosa profesión, porque falamos cos viveiros especies autóctonas. De feito, queríamos facer o día da plantación, queríamos encargar despois se nos foi un poquinho, pero serían especies autóctonas das que poidan salir ali. No que respecta a Canal da Marina, pues, se limpiou, de feito acaban de unha actuación continua, un canal de captación, e iso se retirará, eso non vai quedar ali. O que pasa que cando se fixo, chovía moito, e era unha actuación urxente, por tanto, eso non queda. De feito, a semana pasada, pues, caeron os eucaliptos, está onde está, e pues, hai que retiralos. A Traballadora Social vai por media xornada porque temos a outra traballadora de baixa. Ojalá un día, eso supoño que hai que facer unhas modificacións técnicas para o día de mañá pues, ter unha persona a xornada completa que esperemos que se poida facer. Da foto de escombro que yo enseñaba, se vai facer, se vai mandar a policía, porque cando nos chega o concelleiro. É de hoxe? Sí, é de hoxe, a foto é de hoxe. Si, iso era... Non identificará. Ai, non sei se é outro día, Creo que é de sábado. De que é a foto? Perdona, eu enseñei ya, Yo pensei que creo era que foi este. del sábado. Donde foi? Non sabes? Es A ver, que no tengo las fotos. se tiraron en varios sitios. Es decir, A mí no o me Venres enviaron se las recolleu fotos, o tema solo ausente. me han dicho, se les va a enviar. Pues non sei, pues pode ser. No, Eu a día de no hoxe sé. non vi, pero pode ser que se chega. Mira, eu mandaba información desde que non existía o WhatsApp aos veciños, a asociación de veciños. E antes de estar esta directiva, había outras que no seu momento pediron, oye, pues a ver se nos pasas información. Eu non tiño ningún interés. É dicir, a información oficial é por registro, e o registro, o Concello contesta oficialmente. Dios me libre de ter ganas de molestar a nadie, de informar, ni nada, tenga eso. Vamos, non foi nunca a miña opinión, ni seguirá. Pero bueno, si nos di, porque eu mirei ese tema, ese correo, sí que o vi, que se eliminaron, creo que xa estaba eliminado, pero igual, pues, non sei, quedou aí. Claro. Non sei, alguna cosa que se manda de, pues hai unha convocatoria de unha subvención ou algo, non por outra cousa, non? Pero o teu correo, sí. Pero eso creáchelo fai un mogollón de Hai tempo para asociacións. 30 anos. Para as asociacións que levan chegando 30 anos, por eso, claro. 20 anos. Sí, non é outro tema, non... Sí, Salvarino ahora la pesa, porque funciona ben, porque os outros moitas veces queres facer desde outro e non chegar. De feito da asesoría, non me vai, non me permite esa, non por saber por outra cousa, senón que acabo de facer publicidade. Solo para concluir que, claro, eles lo que dicen es, claro, desde eso deixaron de recibir ninguna información. Pero entonces me chamaron, claro, pero esa información non existe. Non existe, claro, claro. Pero que non existe outro, claro, non existe. Entonces é a misma. Claro, me di, oye, non me moleste usted. Vamos, ao momento. Non é interacción, claro, pero non existe outro tipo de trámite. Agora, o que existe é o do Concello, se comprou un móvil para que se crea un grupo de difusión, que
Ahora xa temos posibilidades económicas para facer todo isto e máis, e está arriba. Está en... Recordar de publicitar eso. Sí, vamos, sí, Para que sepa todo o mundo. sí, efectivamente, Se non se sabe ninguén, tardou, e de feito hai xente que xa recibe. Sí, pero ten razón. Y ahí hay que Eso, subir a registro y sí, ali a solicitar que asuntar, se incluya. é comunicar. Vale. Unha cosa de unha fe para que recibas e despois que mañá non me chames a atención. Vale, gracias. Vale, non é outra cosa. Moi ben, pois moitas gracias. Levantamos a sesión.